Sabías que Pontevedra é unha das provincias con maior número de accidentes de tráfico? Esta situación de violencia viaria está provocada por unha combinación de factores, algúns deles moi complexos de abordar. Un deses factores é que o territorio en Galicia é un continuo urbano cunha grande dispersión de poboación. As estradas provinciais de Pontevedra son as prolongacións das nosas casas, as rúas do noso territorio. Son espazos polos que as persoas transitan de xeito cotiá a pé e conviven cos vehículos en calquera actividade que requira saír da casa, xa que a estrada chega até a propia porta. Aínda que non poidamos partir de cero no deseño do urbanismo, as administracións temos a responsabilidade de actuar sobre a violencia viaria para acadar seguranza e melloras na calidade de vida dos cidadáns. A redución da velocidade é unha das propostas máis efectivas para chegar a unha menor sinistralidade. Os datos da Organización Mundial da Saúde indican que nos impactos entre un coche e un peón a 60 km/h case ningunha persoa sobrevive. A 30 por hora, 9 de cada 10 peóns sobreviven ao accidente. O Plan Móvese da Deputación de Pontevedra é un plan de choque, unha resposta contundente e realista para garantir a seguranza viaria, reducir drásticamente a cifra de sinistros e xerar espazos públicos seguros. Está pensado para reverter a prioridade na circulación e protexer aos máis vulnerables: peóns, persoas con mobilidade reducida, maiores, nenas e nenos, ciclistas. É unha medida directa na que o espazo peonil é preferente e na que se garante a accesibilidade para as persoas. O peón circula sempre ao mesmo nivel e o coche debe modificar a súa rasante. É un plan centrado no calmado do tráfico mediante elementos físicos que obrigan ao freado. En Pontevedra, son moitos os veciños e veciñas que gozan das vantaxes do calmado do tráfico do Plan Móvese, que supuxo unha mellora tanxible no seu día a día. Puri, por exemplo, sae facer recados sen ter que coller o coche. Mateo xa pode ir só ás clases de inglés. Os paseos da tarde son máis longos e agradables para Remedios e Ramón. Nati vai a pé ás reunións veciñais en Noalla. E Carmen xa pode deixar as ventás abertas no verán. Todos eles son casos reais que, como a outros moitos cidadáns de Pontevedra, gozan de rúas máis seguras, menos ruidosas, máis limpas e con espazos máis apropiados para a convivencia. Poñer en práctica medidas que funcionan é unha cuestión de vontade política. As ideas sinxelas e viables, como obrigar a baixar a velocidade aos coches con medidas físicas, son as máis efectivas. Atopa máis información na páxina web do Plan Móvese. A nosa prioridade son as persoas.